Estando no mes de outubre, estamos ca luna en Devalo, porque foi luna chea o antonte, creo, ou onte ou antonte aínda, xa a luna empeza a ir en Devalo. E estamos en tempo para plantar chícharos. Bueno, se non hai heladas na túa zona. É un sitio perfecto para sementar os chícharos agora no inverno, é na mesma parra, no mesmo sitio onde tuvemos plantados os tomates, porque o tomate é un tipo de planta que é bastante exigente á hora de comer nutrientes e deixa a terra un pouquiño como desgastada. E os chícharos, pois non che son tan exigentes, e máis é unha planta considerada das recuperadoras. Ela mesma é capaz de absorber o nitrógeno do aire e anclalo nas súas raíces. Bueno, mediante unha simbiosis que ten cunha bacteria, un tipo de bacteria que vive no chan. Pero iso sería outro tema aparte. O importante é que onde tuvemos os tomates podemos sementar os chícharos. Como estes son de mata alta, xa non quito o emparrado que tiña para os tomates porque lle vai maná. Con un pouquiño de esterco madurado ou de compost que teñamos, chegalle máis que suficiente.